A sociedade galega tradicional tiña unha gran diversidade de oficios e labores. Os primeiros, desempeñados case sempre por homes, e os segundos, case todos, a cargo das mulleres. Os oficios eran de carácter artesán, e normalmente constituían unha segunda ocupación, sendo a primeira calqueira das tres tarefas capitais nas familias galegas da época: a agrícola, a gandeira, a da pesca. Outros empregaban unha melodía sinxela a modo de reclamo, tal era o caso dos afiadores, capadores e paragüeiros, que, tocando chifro, anunciaban a súa chegada aos veciños do lugar. Con este traballo, o fiadeiro pretende facer unha pequena mostra destas músicas e cantares que acompañaron os nosos antergos no desempeño dos oficios e labores do seu tempo. Thank you.